Hola, bos días. Estamos aquí na clase de Xacobo, o profe de Naturais. Estuvamos realizando unha actividade que creou el. É moi interesante porque aprendes mellor. Ao final de cada apartado hai un test. É máis fácil aprender. Que é o que máis te gustou de todo dos as unidades didácticas? Os vídeos. Por qué? Porque son interesantes e son mellores de comprender as cousas. Hola, Pablo. Hola, Xacob. Que foi o que máis che gustou das unidades? Que che pareceron ese ano? Pois moi ben, pois se ve que traballasteis moito, que introducisteis moitas horas no traballo, está moi ben feito. Creo que me gusta máis. A ver, non sei como explicar. Aprendo mellor por as unidades que polo libro. E por qué? Pois porque están máis detalladas as unidades, as comprendo mellor. Pero donde que crees que o vídeo axúdache a entendelo mellor? Si, axúdame moito máis. Pero por que o vídeo axúdate máis que lendo? Porque, a ver, entendo mellor cando me explican que cando leo é o mismo. Si? Si. E fixeches algunha unidade de ampliación? Fixen unha. Fixeches algún link para ampliar contidos? Un link. E cal era? De que trataba? Creo que sobre as capas da atmosfera da Terra. Ajá. E os vídeos fixelos todos directamente a través das unidades didácticas? Ou fixeches irte a YouTube a ver algo? Fixen ata... Non, mirei solo dous no YouTube. Dúas unidades polo YouTube. E os cuestionarios, tivetes que, nos cuestionarios de repaso, repetíchelos varias veces algún antes de ir ao test, ou sempre ibas directo ao sempre test? Sempre ibas directo. Ibas directo ao test, non facías as de repaso. Moi ben. E como podíamos mellorar isto? Pois, non sei, eu creo que non se pode mellorar. Non? Non. Seguro? Pero... Que te pareceron as unidades? Pois, moi divertidas e interesantes, porque como había un test ao final, pois... podías practicar o que vistes nos vídeos. E fixeches todas as unidades de unha detrás de outra ou fuches saltando en función de que te interesaba? Non, fun unha detrás de outra. Ajá. E logo, fixeches todas na clase ou fixeches algo en casa? Non, tamén vin na casa. Fixeches na casa, si? Sí. E por que fixeches en casa as unidades? Pois, como me parecía moi interesante, pois, así, cando me aburría, había os vídeos. Moi ben. E como podíamos mellorar estas unidades? Pois, eu creo que non había que melloralas porque ya están perfectas. Pois, haches algunha actividade, alguna información extra, algún link nos que aparecen para consultar máis información, ampliar? Sí, vi uns vídeos que había... sobre como se formou a Terra. Cada apartado que ponía de... que te ponía un texto sobre o que dábamos. Ah, muy bien. Bueno, pues algo máis que quieras contarnos? No. Bueno, pues muchísimas gracias, Elena. Hola, Paula, que foi o que te gustou dos vídeos? Que podía repetilos, poder entenderlo mellor. O que máis te gustou de todo? Que podía facer os test, repetilos. Ajá, moi ben. E usaches alguna ampliación dos temas? Dentro das unidades había zonas nos que fixe pinchabas e as ampliacións. Consultaches algún? Sí. E cal foi o que consultaches, un que te gustase? Bueno, que te pareceron estas unidades? Pois, pareceu moi creativo. Moi creativo, por qué? Porque ensinan, por exemplo, que a Terra, como se formou e todas esas cosas. Como axudouche a comprender as cosas mellor? Sí. Sí? Sí. Que é o que máis valoras de todo? Pois, os vídeos de como expresas as cosas cando... E como poderíamos mellorar isto? Pois, por exemplo, como...
facendo moitos máis vídeos nos que expliques máis ou máis simplificados as cousas. Máis simplificados. Vale. ¿Y usaches alguna de las ampliaciones dentro de los vídeos? ¿Viste que había zonas que, nos, lo que se ampliaba información? ¿Usaches alguna? Sí. ¿Sí? ¿En qué entraches? ¿En una página? En una página sobre el universo de la Tierra. Ajá. Bueno. Vale, gracias.